O produto conxelado toma o protagonismo neste Nadal. Mariscos como a cigala ou o camarón e peixes como o rape ou o rodaballo son os principais atractivos pola súa calidade e o seu mellor prezo. Os negocios locais están a vivir unha das épocas de máis vendas do ano coa aproximación do Nadal. Non só se buscan posibles regalos, senón tamén mercar os alimentos que conforman os menús para estas celebracións. E hai produtos que están a ter unha alta demanda. Nos, a verdad, a semana do Black Friday fixemos unhas ofertas moi fuertes e salirnos, a verdad, bastante ben. A xente pois acudeu a esas ofertas. Agora esta semana seguimos tendo ofertas. Temos a cigala a 16,95, que é unha cigala moi boa, femia, para cocer, que a súa ova aínda na cabeza, está moi boa. Seguimos co camarón de Irlanda a 9,99, que é un camarón moi bo, que está boísimo, é 1 quilo dá para moita xente. Temos tamén, esta semana, temos o gambón a 11,45 o quilo. Tamén temos o boi, que traballamos todos os anos, a peza a 4,99. Temos bastantes cousas para os clientes. Aínda que sempre hai un produto que é o máis buscado. Ben directo a cigala, vendémola moi ben, que ao final é unha cigala congelada a bordo, é unha cigala moi boa, que é fácil de preparar, que só é cocer con agua, sal e loureiro, 2 minutiños cocendo e está lista. Pois temos un produto novo na tienda que estábamos traballando, pero este ano damos un pouquiño unha volta, que é o langostino banamei. Ao estar o gambón un pouquiño máis caro, pois temos un langostino banamei de 30-40 pezas o quilo, que está a 7,95 o quilo, que é un produto moi asequible para poñer tamén nunha mesa. Tamén hai unha ampla oferta en peixes e os consumidores teñen xa os seus favoritos para estas datas. O produto máis especial que temos para o plato principal é o rape, que é dos nosos barcos, é o que mellor nos funciona. Temos o rape que temos todo o ano, a mellor calidad, traída dos nosos barcos desde Escocia, é o mellor que temos para poder poñer. Despois tamén temos rodaballo, que tamén é dos nosos barcos, e máis temos lenguado, que está moi ben. Temos os peixes, xa son peixes un pouco máis despois temos peixes máis asequibles, pero xa non os vemos tanto como para poñer nunha mesa o día de Navidad. Despois tamén temos, claro, o bacalao de todos os anos, que temos a folla de bacalao a 14,95, que nos sale moi boa. Despois temos unha folla máis grande, que a vamos a poñer a 18,95, e máis temos o lomo de bacalao, que xa é o lomo solo, que xa non ten desperdicio ningún. Peixes que teñen prezos variados. Merluza austral, que para nós é unha das de mellor calidad que hai, congelada a bordo, temos ahora mesmo a 9,95. E temos unha merluza tamén de pincho congelada en factoría, que son barcos pequeniños que descargan todos os días ou cada 2 días. É unha merluza moi boa, sale moi blanquiña, sale moi boa, e temos a 8,95. Despois temos o rape, que xa é un produto un pouquiño máis exclusivo, que xa está a uns 18 euros o quilo. Despois, se nos imos a un rodaballo, témolo a 25,95. O lenguado está a 15,95. Entón, claro, os produtos estes intentamos sempre manter os precios. Sinala que a xente vaise movendo polas ofertas, aínda que os espazos reducidos dos conxeladores incita a xente a mercar produtos cando máis acheguen as datas. Xa que o conxelado está a ter unha gran aceptación entre os consumidores, unha das razóns é o seu prezo. Os nosos clientes, que temos desde fai moitos anos, sempre veñen ao noso produto. De feito, hai algún cliente que nos di que algún veciño dixo: "No, mira que teñen un fresco tal cousa en tal sitio". E digo: "No, eu vou ali que sei que sempre me van a ter o mesmo produto da mesma maneira, vai a estar máis ou menos aos precios de todos os anos, precios asequibles como todos os anos". O gambón, que é o que sabe todo o mundo, sí que tuvo un pequeno incremento porque tuveron un problema de pesca en Argentina, entonces subeu un pouco. Agora, despois, o boi temos o mesmo precio que o ano pasado, a cigala está ao mesmo precio, máis menos intentamos manter os precios. É verdad que o resto do ano, ao mellor hai algún produto que está un pelín máis caro, pero nós agora facemos un esforzo tamén e intentamos poñer os mesmos precios de todos os anos para que a xente poda disfrutar do marisco nas Navidades. Prezos que cada vez están a atraer máis aos consumidores.